Veña, que? Como andamos? Espera. Imos encender o forno un segundiño, hoxe en grill. Vale, xa veredes, unha cocción que imos facer un pouco extraña. Calor, grill. Teño grill de turbo, non, vale? Turbo nada, que despois iso vai cun ventilador e non pasa tal. 200 grados, vale? Ok? E a quentar, veña que estamos. Que tal? Manolo, como foi hoxe? Xa levas un par de horas aí arando, xa estás aí. Hai que facer un descansiño. Veña, unha magdalena, un cacho de xamón, calquer cousa, e a velo está chevó. E hoxe, polo, tica, Alfredo, vai a receita. Alfredo xa despois falamos de quen é, na que non teño moita historia, cando me poño a ler, digo despois, e logo, teño ganas de saber máis, pero despois encontras outro sitio no que di outra cousa de Alfredo. Entón, acábame toleando. Así que vamos a presentar os ingredientes, poñémonos a cociñar e seguimos falando de Alfredo ou non. Mirade, por aquí, unhas coxas de polo. Vale, estas coxas de polo van a estar acompañadas cun pouco de manteiga, un pouco de curry, un pouco tamén de, de garam masala, non de curry, ahora falaremos a diferencia. Un pouco de xenxibre, temos tamén ourego, ou temos tamén aquí un pouco, neste caso, puxen ourego, pero debía ser coandro, vale? Cousa miña. Temos por aquí tamén un pouco de cardamomo, temos chile en copos, temos un pouco de comiño, algo de xenxibre fresco, perexil, uns chiles que deberían ser serranos, pero non o son porque non os atopei. Temos tamén allo, un chisco de mel, ceboliña, algo de queixo, que é opcional, pero a min gustame nesta receita, pasta de tomate concentrado, yogur, neste caso, con ben de cremosidade, e un pouco de nata, xunto con uns espaguetis. Bos días, Lidia. Bos días, Iván. E boas noites. Por qué? En Nicaragua, en Argentina, en Brasil, que me escribieron outro día dicindo que nos vían dende Nicaragua. Toma aí! Dende Nicaragua. Boas noites a todos os nicaragüenses. Non pasa nada. Aquí, dende o está chevó. Por aquí, son as 11 da mañá, máis ou menos, pero se aí é pola noite non pasa nada. Danos un pouco igual. O que sí, colle papel e boli, que dá igual en argentino e nicaragüense, isto hai que entendelo. Vamos a cociñar. Mirad o que temos por aquí. Unhas coxas preciosas, vale? Coxa que xa vos dixen algunha vez que é unha das partes do polo que máis me gustan. En este caso, imos empregar pois as especias, non de toda a vida, mirade, porque, por exemplo, ese coandro eu collín e puxe un pouquiño de ourego. Así, vou cambiando tamén o meu gusto. Sabedes que o coandro non é o meu, vale? Temos ese cardamomo, temos tamén ese chile, e temos unha cousa moi interesante, por exemplo, que é o garam masala. Tamén da India, parecido ao curry, pero sen cúrcuma. Vale? Entón, un dirá, pero entón é o mesmo? Pois sí. De feito, estaba eu mirando. Curry, din que é unha chea de especies, non? Como un manoxo de especias. De repente, posta a ler eso, garam é como quente, como cálido. Non de que pica, non de como cálido. Masala é tamén chea de especias, entón non sei, son un pouco como os galegos. Unha palabra vale para 50.000 cousas. Pois eu pensaba que o que lle daba ese cor así como parecido ao curry era justamente a cúrcuma. Era cúrcuma. Hai aquí unha mosca, macho. Aprendemos, sí. Temos compañeira, temos veciña, sal de aí, ó. Se estivese miña avoa aquí, cazaba o aire. Claro, sí, as aboas, porque teñen esos reflexos das aboas. Mirade, e tamén un pouquichiño de comiño. O que vas facer ti, polo de agora, por favor, douche un chimo destes, pelarme un par de alliños, vale? E o que vou facer eu, rapidamente, hai coller un bol destes, vamos a coller tamén este yogur, porque ao final o que estamos a facer, como xa temos ese garam masala, así algo moi indio, é un polo que imos a macerar, que imos a meter así co tal, e debería estar, polo menos, 2, 3, 4 horas, e se toda a noite mellor. Por eso, eu teño hoxe a maxia da tele. Vale, que xa teño un preparado, pero quero que vexades como é. Así que, coxiñas ben limpas, mirad así, chulas, sen pel, desta historia, mira, grandes, ademais, non as vou a cortar polo de agora, despois sí que as cortarei. Por qué? Porque despois vamos a empratar e quero un cacho máis pequeno, pero para que enfornen, así axudamos a que non se nos seque tanto, vale? De todas formas, unha cousa importante, o tema das mariñadas, ademais de dar sabor, tamén dá ese tema de que quede rezumosa esa carne, vale? Porque é moi importante, cando facemos estas cousas, darles un pouquichiño de tempo, vale? Neste caso, o yogur enteiro, vale? Yogur, que é o mítico yogur
pois cremoso, que vos coñecedes como grego ou historia deses, vale? Ten esa porcentaxe un pouco máis de graxa, vale? E está moi ben para estas cousas. Vou empezar cun pouquichiño tamén dese comiño, vale? Non me paso, sobre todo co comiño hai que ter un pouco cuidado. Temos neste caso xenxibre, que podría ser fresco tamén se o machaco, pero como tiña en pó, dixen, bueno, vou empregar para que a xente tamén vexa que hai de varias maneiras esta historia. Aquí temos un pouco dese garam masala. Nunca nos pasamos, sempre no noso punto. Isto é para ti. Mira, para a xente que ten medo de mesturar especias, no? Sí. Que diría que non sei combinar. Mira para aquí. Como? Eu, mira, así, mira. Como Laudrup, mira. Outro lado. Non pasa nada. Isto pode dixen pa ela porque é picante, sabedes que lle gusta un montón. Xa sabes xente que usan picante. Neste caso, outro pouquiño por aquí, e sempre o que fago eu é un chisquiño de sal e de pementa, que vou aquí enredo, que son grande como un día. Non sabía eu que ias facer coxas hoxe, senón non ceaba onte coxas. Ceache coxas? Sí. Bueno, non pasa... Escoita, a ver, os nosos antepasados comían caldo 5 días a semana, Te cuidado, están aí, Están aí, seguro que lle brutas ao teu nai e ao teu pai e pasaba iso, o sea, que cuidado con esas historias. Non teño problema por repetir, hai xente que non, Hai xente que non é capaz de cear o que as obras do mediodía. Non teño problema. Eu problema ningún, xa cho digo agora. Se me sabe ben o mediodía, sábeme ben pola noite. Sabes o que pode facer? Xa se queres que estás aí, podes ir pelando os outros allos, sen problema ninguno. Sí. Mirade, o que fago é rapidamente collo un pouco deste allo, vou no relar, podría ser en pó tamén, pero como teño este así fresquiño, neste caso, ostra, mira que estos son cousas da cabeza, Non me gusta moito o allo en pó, como digo, pero se é tan bo como tan aromático, é como que perde esencia. Perde esencia. Outras cousas igual non. O estar deshidratado tamén perderá. Sí, home, pero despois é como que se o hidrata, se ti colles un cogumelo, hidrátalo, debería ser o mesmo, non? Sí, pero o que perde parte das propiedades organoléticas perdense no proceso deshidratado. Organoléticas, mira como está aprendendo a nosa rapaz. Mira, xa sabía. Mira a Lidia como está aí metida no historio. Vale, este deixamo por ali, que senón vou meter todo por aquí. O que fago eu é remexer isto así, vale? Metemos esta historia aí, vou non deixar isto por aquí porque despois vou non empregar para máis elaboracións e agora, isto é imposible, gústame, venga, mancho las mãos. Mira, ese yogur cremoso, sabes que moita xente ten un pouco de medo de consumir o yogur cremoso, ten como mala prensa. Pero medo a que te refires? Mala prensa? Polo de cremoso, pola graxa. Dou un pouco hasta arriba da graxa, contanos un pouco porque tal, sí, pode ser, porque agora a graxa é como... Non, teño que... Os que viven... Unha vez dixeche, fai pouco, dixeche unha historia que me foi moi interesante para min. A xente que vivía a dieta, como lle chamaxe? Dietantes crónicos. Dietantes crónicos, os de Walking Dead. Non, pobres, meus pobres. Non, é que... Non, porque eso é un pouco cultural. Eso é a sociedade que che está metendo que hai que... Sí, totalmente. O que hai que comer é de todo. A ver, contanos un pouco deste yogur cremoso. Que che parece a ti? Quítades o medo, por favor. Mira, eu vexo que moita xente consume iogures desnatados, non? Na era... Sabes que nos 90 estaba de moda eso todo desnatado, 0%, online, as graxas eran todas malas, non distinguíamos en graxas mellores e graxas peores, metíamos todas no mesmo saco. E eu vexo que moita xente consume yogur desnatado e despois consume queixo fresco, queixo de Burgos. Ti sabes que un queixo de Burgos ten un 15% aproximadamente de materia graxa frente a un 6-10 que pode ter un yogur cremoso? Escoita, casi o dobre. Non, máis do dobre, de 6 a 15, máis do dobre. Pero é como que categorizamos os alimentos así, non? Dentro dos lácteos, leite desnatado, yogur desnatado, queixo fresco. Pero é un pouco publicidade, macho. Ti crees? Si é un pouco tal, porque nós, se nos estruíra máis na escola sobre nutrición, e falo totalmente sério, non vou facer ya pelota aquí a Lidia, un pouquichiño máis. Un segundo, antes de nada, isto, que dixemos? Un pouco de repouso, verdad? Pois ese pouco de repouso o que imos facer nós é telo xa preparado. E vai pa neveira. Por qué? Porque mañá vas comer coxas tamén. Mira, andan aquí, vas volver a repetir. Xa verás. A comida non teño problema. A repetir. Collo as que tiña aquí preparadas. Ides ver unha cousa moi interesante, e por que tal, que o que estou a facer, se eu poño esa coxiña ahora nunha bandexa de forno e tal, pois valería, sí, valería, pero aquí meteuse xa todo o sabor dentro. E fai tamén, como cando falamos da salmoira e tal, que a proteína empece un pouco a desconfigurar. Xa non che digo se lle puxermos un pouco de ácido, de vinagre, de lima, de limón, algunha historia. Inda sería máis, vale? De feito, o que estamos a buscar agora é no forno, por eso poño o grill, cólleme unha historia que teño aí embaixo. Unha historia, eu porque son adiviña, sei o que é unha historia. Unha bandexa Lidia. Vale, un pouco de papel de aluminio e mira que cousa tan xinxela vai ser isto. Metemos isto así, non vou empregar máis.
de feito, porque non vai a tal. E o que collo son estas coxas, volvo a ensuciar as maus e poños aquí. Vale, con ben de yogur, ben de yogur todo por riba. Por qué? Porque este vai ser o puntazo increíble das nosas coxiñas, mirade. Así, vou coller esta tamén. Bueno, que cousa rica. É que empezo a ver isto e xa estou pensando no butter chicken que dixen que iba a facer, xa o prometín. Vale, espallamos un pouco, que colla por todas partes. Isto está aliñado, polo tanto non preciso absolutamente nada máis. Fago unha cousa tal que así e vai directamente ao forno. Perfecto, Lidia, eso é, para aquí tamén, veña. Aí está. Todo listo, así que, ves comigo. Veña, musculitos, veña, ven comigo. Forno, importantísimo, 20 minutos a 200 grados, por máis ou menos, depende do teu forno, isto como sempre. Así un pouquichiño arriba, para que vaya collendo ese toque tostado, e nos en 10 minutiños a darlle a volta por si as moscas ou a mirar un pouco como vai, vale? Porque o forno non son eu. É a miña segunda mão, xa me gustaría. Hai xente que controla o forno que flipades, que é unha auténtica maravilla. E nós, por aquí, o que facemos é o seguinte, tipo de escoller. Xa verás, teño traballo para todo o mundo. Un pouco de auga para despois cocer a pasta e vou empezar a facer esa mítica salsa Alfredo. Alfredo de Laio, chamábase. Un tipo de Roma que fixo unha salsa a base de nata e unha historia máis, como vedes por aquí, na que tiña algún toque doce e tal, porque pois estaba hasta as mismísima corunilla de facer o tema ca manteiga, co burro que lle chaman eles, vale? Polo tanto, isto é unha salsiña mítica das pastas no que nós, no Está Che Bo, estamos dándolle unha volta máis e poñendo especias que realmente non son dunha salsa Alfredo, pero un pouco para que sempre, cal é o noso leitmotiv? Collo unha receita e tráela pa casa, aquí, pa Galicia. Pois hoxe non traemos pa Galicia, pero a min que me gusta as especias dese tiki masala, tica Alfredo, e facemos o tiki-taka nós, ningún problema. Vale, así que lume por aquí, moitísimas gracias, Lidia. Eso, empezamos a meter, ímolo tapar rapidamente para que colla, e xa sabedes, auga abundante, un chisco de sal despois para cocer a pasta. Nós por aquí, un chisco de lume, vale, unha chisquirriña de manteiga. Mira, son a bomba. O Alfredo que non quería empregar a manteiga, o burro, para tal, é un pouquiño. Pois sí, porque neste caso imos a seguir con unha cousa que me interesaba que igual non acabamos de falar. Sí, o tema da graxa dos lácteos estábamos falando, ademais agora estás empregando manteiga, non? Hai aquí tamén, non, máis lácteos. Sí. Esta receita ten bastante lácteos. Ten. Bueno, pois resulta que a graxa do leite, claro, sabemos que hai diferentes tipos de graxas, non? Algúnas que nos protexen a nivel cardiovascular e outras que nos empeoran o risco cardiovascular, non? Como pode ser a das carnes ou das carnes procesadas. Bueno, pois a dos lácteos, fai uns anos pensábamos que era desas, non, semellantes ás da carne, esas graxas saturadas que nos iban a perxudicar a nivel cardiovascular. Sí. O que sabemos dende estudios máis recentes, dende fai pois 10 anos para aquí, bueno, pois sabemos que esa graxa do leite, aínda que sexa graxas saturadas, ten algúns ácidos graxos únicos, como ácido linoleico conxugado, ácidos graxos de cadena curta, que non empeoran a priori o risco cardiovascular como pensábamos antes, e dende logo nada que ver cada carne ou da carne procesada, sobre todo. Vale, o sea, a manteiga estaríamos a falar de que tamén estaría dentro desa tal, vale. Sí, e ademais, incluso co tema da obesidade, non? Sí. Con medo a engordar, non? Por eso moita xente consume os lácteos desnatados. Pois os estudos nos din que non, que consumir lácteos enteiros non fan que engordemos. E os que atopan unha relación, máis recientes, ben realizados, sí, atopan unha relación inversa. Como? A ver? Que teñen mellor perfil de porcentaxe de graxa, non? Que as que toman os lácteos desnatados. Exactamente. O sea, que a priori hai poucos casos nos que se poda xustificar o consumo de lácteos desnatados, pois xente que ten unha pancreatite ou que ten algunha enfermidade que ten que algo especial. Exacto, moi especial, que ten que levar unha alimentación moi baixa en graxa. Pero en xeral, incluso se relaciona ca disminución do risco de diabetes, con maior longevidade. Os estudos que atopan un beneficio son cos lácteos enteiros. Cos lácteos desnatados non, porque claro, nese proceso de desnatar o leite pérdense sustancias bioactivas, non só a graxa. Desnaturalización, directamente, si ou non. Moitas veces en plan, sí, está moi ben, está esta historia da tal, por que lle quitaremos la nata? Pois o que dixo, poboacións especiais, encántame os adiantos, na cociña, tal, para ese tipo de xente que sí que é verdad que non a tolera, pero despois non collamos, fagamos nós que a poboación especial sexamos nós tamén. Non, come de todo, por favor. Eso sí, a hora de elexir un yogur, máis que fixarnos en que sea desnatado ou non sexa desnatado,
que non leve azúcares engadidos, eso é importante. Vai, amigo, os azúcares, aí estamos, porque xa ten azúcar da bondo, Ir o verdad? natural, ir os yogures naturales. Os yogures naturais. Se xa cremos ou non cremos. Importante. Mira unha cousa, vai me collendo tamén, por favor, o xenxibre, se me vas pelando tal. Mirade que estamos sempre a falar un pouco casi, que é unha cousa que me parece moi interesante de parte de Lidia, de desmitificando, non? Estas cousas que un di, pero isto non era de outra maneira, é que eu estou facendo isto pensando que está bo. A min moléstame cando a xente elixe facelo mal, elixio. Pero cando a ganas para que fago mal, aí parece que me chirría un pouco máis. Vale? Entonces, nós, esa cebola, vamos coller, bueno, allos, claro, dixenche que os picaras todos, que che vou dicir eu? Vale, unha cousa importante, isto ímolo triturar todo, polo tanto, miro o que fago. Machaco neles, si que ten, vou coller outro destes grandes, máis parece me daba... Mira, está vivo, E cando empezo, cando miro para outro lado, está vivo, mirad o que fago. Así chegache. Eso é un cachiño, perfecto. E o que vamos facer é tamén metelo directamente aí. En vez de machucalo, que podíamos facelo, como imos facer unha cousa que é moi interesante, neste caso, cando facemos un curry e tal, eu sempre fago como unha pasta, non? Do curry, co xenxibre, con esta historia. Vale, pero neste caso o que vou facer é triturar todo despois, polo tanto, pareceme unha tontería andar aí machucando todo e despois meterlle máis. Así que o que fago é así, ti pelaches isto, collo este xenxibre, tiramos millas, facemos un toque así, uns cadradiños como se fora o propio allo e que se vaya perfumando. Por que digo de perfumando? Porque sabemos que un allo cando se quece non é igual que cando está cru, verdad que non? Pois o xenxibre é exactamente igual. De feito, a toda esa xente que di o xenxibre, claro, eu non o como cru tampouco, unha infusión, unha historia. Vale, que yo fago eu? Métolle unha boa rustrida agora, e igual que o allo vai cambiando, pero para moito mellor. De feito, para min, agora mesmo un descubrimento, unha das cousas que máis me gustan na cociña, destas cousas que non tiñamos fai 10 anos en ningún lado, vale? Mira, eso por aquí, dámoslle unha pequena volta, collemos os chiles, vale? Perfectamente aí. Vou collendo así. E vas collerme tamén a mel, porque o que vou facer eu directamente é ir empregando estas especias que me quedaban aquí. Ese pouquiño, este vai ir todo, vale? Este ourego vai ir todo que me vai gustar hoxe, para min. Metémolo por aquí. Cuidado co picante. Xa ten aquele un pouco picante, aquí solo un pouquiño. Veña, eso tamén. O cardamomo, encántame, pa dentro. É moi aromático, cuidado, que non lle guste tal. Aquí, ese garam masala, esa chea de especias. Tamén do norte de India, O xenxibre, neste caso, xa levado outro, non o preciso. Eso sí, un pouquichiño de comiño. Veña, así que ti, eso por aí, temos a mel, collesme o tomate tamén para ter todo preparado. Ese tomate tamén o vamos a rustrir aí perfectamente para que faga das súas historias. En este caso, como me gusta, vamos meterlle un chisquiño, un só, porque vou facer unha falcatruada hoxe. Voulle meter a semente. Mirade, así, que despois vai todo triturado. Hoxe é pa atrevidos. Ti na casa, como queiras, dame igual, podes non botalle a semente, non pasa nada, pero a semente, recorda, está aí a pura esencia capsaicina da que falamos moitas veces. Veña, empezamos a rustrir. De acordo, o que temos por aquí é auga a ferver e tal. Temos que darlle un pouquichiño, un pochadiño tranquilo, vale? Polo tanto, o que imos facer, aí non me queda nada, a nata vai para despois, xa casi en cru, e ese pouquichiña mel. Así que o que fago eu, a mel vai ir de último. Pero sí que quero facer unha cousa moi interesante, que é darlle este punto de pasta de tomate. Por qué? Porque imos sacar tamén estos aromas. Cando falamos un pouco dos aromas, vale? Vale, aquí, mira, desde aquí, parece que non, pero desde aquí sabes o que vexo? O forno! E vexo que está aí eso tranquilamente e non lle damos a volta. Sacamos os aromas cando quecemos, esas especias, ese tomate, esas historias. Polo tanto, nós o que facemos é o seguinte, rarlle así un pouquichiño que se empeza a mover todo ben, vale? Así, que esa pasta de tomate casi se rehidrate ca propia auga desa cebola. E así que se vaya facendo un pouquichiño. Nós, polo tanto, como temos que esperar un anaquiño a que isto se acaba de facer, que xa verdes que tal, botar despois a nata, un pouquiño incluso dese caldo que nos vai deixar a cocción da pasta e que o polo se siga a facer, facemos que? Un corte, un chisquilichasqui e volvemos de seguido, veña. Pois veña que vamos. Veña que xa teño metida esa pasta, xa está cocendo e teño tamén un pouquichiño ese polo xa no seu sitio, acordádevos, xa veredes que cousa tan maravillosa. Por certo,
auga, podría ser un caldo, porque calquer cousa, sempre vou empregando esa auga da cocción, da cotura que lle dicen os italianos, vale? Porque ten xa tamén parte da esencia da pasta e queda bastante ben. Mira isto que cor está collendo. Non sei se me estará escoitando comigo as tripas, Oh, pero que de fame, non? Claro. Eu babexo, ela tripea. Bueno, é unha historia. Vide pa aquí, ven. Mira, o que dixemos antes era que tiñamos que ver un pouquichiño como iba ese polo, vale? Para que vexamos como vai a historia. Vou coller un chisme destes. Viña. E aquí damoslle a volta. Mirade como está a facer. Ai, que cousa chula. Vamos a dar a volta porque tamén queremos que se vaya facendo polo outro lado. Así, que colla así un rustrido. Metinlle 20 grados máis. Puxen 200 tal, 220, vale? Por qué? Porque creo que o precisaba. Por eso estamos aquí dándolle un pouco esa volta. Volvemos a meter isto así e que siga dándolle 10 minutiños máis. Que vaya tostando, que vaya collendo ese mallar que tanto lle gusta a Lidia, vale? Ese azucre natural dos alimentos. Eu aquí, o que teño é directamente xa o meu rustrido feito. E o que estou a facer, mirade, é unha cousa tan sinxela. Un pouquichiño máis de auga, vale? Eso ten que cocer, mirade, estos espaguetes, por exemplo, necesitan ou precisan 10 minutiños, vale? Acabo de poñelos fainada. E así tamén ando un pouco ca carne, que é o que necesitará 10-15 minutos esa carne. Ok? Aquí, isto con eso. O que non coñeza o forno, o que non lle apeteza encendelo hoxe, pode facer esa carne nunha grelliña tamén perfectamente, nunha parrilliña, nunha historia, daría igual, non tens que poñer o forno, directamente nunha tixola. Aquí o que sí é coller un pouco deste mel, o mel galego e mel de verdad. O mel de Alfonso, neste caso, que xa sabedes que teño aí un colega que me dá mel e é maravilloso. Un pouquichiño, hai xente que lle bota canela, hai xente que lle bota azúcar, hai xente que bota tal, é un mel. A mí encántame a canela nos platos salgados. É que queda moi ben, de feito, o garam masala moitos levan canela xa na súa propia espolvorexada, vale? E aquí, que temos isto, vale, un pouquichiño que estou vendo máis de auga, xa nada, iso siga a ferver tranquilamente, ese chisco máis de auga, así, e agora un chisquiño desa nata. Vamos aló. Vai levar un pouco de queixo. Mirade, aí. Que estamos a facer? Nata da boa, Ves, eso que está aí, calostro, é tona, non pasa nada, non ten mal ningún. O que non preciso é toda esta nata, vale? Con isto é máis que suficiente. E agora sí, o que estou a facer é cocela un nada, un intríngulis, para que se vaya facendo un pouco. O que pasa? Que vou a pastexar todo, vou a triturar todo, mallalo ben. Mirade, con esta historia, vou coller isto por aquí xa para tal, e teño aquí o meu boneco. Porque o que imos é pulir a salsa perfectamente para voltala aí. Coller ese polo, darlle uns cortes, metelo, amalgamar e xuntalo con esa pastiña. Empezar a remexer e xa verás, xa anda a barriga. Xa me anda a min tamén, Xa me anda a min. Mira, isto por aquí. Bueno, a ti gusta a pasta en xeral, pero cando eu xa sei que cando poño xenxibre, especias... Para mí é a gracia da comida, que sempre digo que aquí en Galicia empregamos o loureiro, pemento doce, e non saímos dai. Vou te dicir unha cousa, son pro de que na casa aprendamos mil de historias, vale? Pero onde este unha hallada galega que se quita o garam masala indio. Ai, así. É discutible, para gustos. Pa gustos. Sabes que pasa? Eu disfruto máis dos sabores que diferentes. O sea, vale, bueno, sí, pero que... No, a ver, comer diferente a mí gusta, sabores que me sorprendan, comer ¿no? diferente. É o que me gusta de viaxar, de feito, comer sabores que me sorprendan. É que mola un montón. Mirade, isto que facemos é o seguinte, vou meter isto aquí, o que estou a facer é... Podía facer unha cousa, que é o seguinte... Coller e isto reducilo ainda máis, pero vou a metelo aquí, pulilo ben, que teña ben de auga, que se pula perfectamente, vale? E despois vou no regresar a nosa historia. Un segundiño de nada que vou facer. O que non quero manchar, macho. O que non quero manchar, vale? Porque eu son, nestas cousas, son como un pouco baldrón, dicía miña nai. E xa me fixen menos baldrón desde que estou no cociño, si non? Vale, peor aínda. Sí. Bueno, hai xente que a vez cociñar, eso non sei se vos pasa a vos. E dis ti, pero que lle pasa, tío? Parece como un Fórmula 1, vai perfecto, fum, mallao, vai no seu punto, vai da... E hai outros como a min, que intentamos ser limpos, intentamos ser de todo, pero faltanos algo para ser limpos de todo. Mira, ainda non estivo tan mal. Vale, e aquí o que vos dixen. Collemos isto, mirade, en fresquiño, un chisco, dese perexil tamén, o queixo vai despois. E o que facemos nós é pulir isto perfectamente, vale? Pulir relaxadamente, esperar esos 5 minutos que lle quedan os espaguetes, esos 6-7 minutos que lle queda esa carne, e nun chisquilichasqui. Agora sí, volvemos, montamos e papamos. Mira,
Estou cheirando aquí. Mira. Mira que ollos está a sacar aquí polos lados. Cando estos ollos empezan a sacar, sabemos que está na textura perfecta, Lidia? Na casa, truquiño, temos aí olliños aí polas beiras deste wok, desta tixola alta. Pois xa temos esa salsa casi reducidiña, casi no seu punto. Hoxe de sabor vai sobrada, recién. Bueno. Mirade, eu normalmente aquí pasta un pouquichiño máis de auga desa cocción que me vai sobrando cando se vai caendo desa pastiña, damos unha remexida e facemos o seguinte, mirade. Carne sen queimarse, corte por aquí, a carne está feita, mirade. Eu vou facer, a ver, así, e así, mirade. Ai, no seu puntiño, especiada, perfectamente e bonita. Porque para facer unha ración, válenos ben. Porque ao final no forno queda máis seca así na salsa, non? Vale, no forno seca, ollo, Mira, ca cocción perfecta e co grill, por favor, plano aquí. Hai auguiña, e mira o ti tamén. Hai auguiña ou non? Sí. Vale, esa auguiña, eso é o que estamos a buscar. Agora, isto, pa aquí. Aí, a nadar, veña, a afondar perfectamente. Mira o que estamos... Bueno, un cacho máis ainda yo boto, Espera, un cacho máis ainda yo boto. Mirade esas tostados, como me gustan, Ese gratinado, ese grilo que fixo, vale? Xa estamos agora simplemente para botarlle a nosa pasta. Mirade que cousa tan xinxela cando cociñamos con un pouco de gusto. Collemos aquí unha ración. Ración, Ración xenerosa. Unha mao, un pouquichiño máis, veña, un pouquichiño máis. Outra mao, aí. Tírame isto por aquí. E agora, o truco dos italianos, de Alfredo, de Laio, de toda esta xente. Empezar a xogar, mirade como vai, mirade como xogamos no Stachebo. Por riba, tengo aquí unha mancha. Casi nunca me mancho, antes cando estaba aí, mancheime, pois agora dame igual, xa me podo manchar. Lidia, ven pa aquí, ven pa aquí. Eu non me quero manchar. Mirade que rapidamente toda esta pasta vai collendo ese sabor, e o que fago eu, en vez de coandro, perexil, poñome a picar, en un chisquilichasqui, emplatamos, comemos, lambemos, e sempre no Stachebo. Veña! Hoxe cociñamos polo tica Alfredo. Comezamos preparando o polo nun cunco, mesturando as coxas con yogur cremoso, allos relados, sal e todas as especias. Xenxibre, comiño, cayena, ourego, pementa e garam masala, gardando na neveira para que mariñe durante polo menos 2 horas, aínda que do día anterior está moito mellor. Tras ese tempo, pasámolo a unha bandexa de forno con papel de aluminio para enfornalo uns 20 minutos a 220 graus co grill, dándolle a volta na metade do asado. Mentres, poñemos auga a ferver para facer os espaguetes, ao mesmo tempo que nunha tixola derretemos unha pouca manteiga para engadir a ceboliña picada xunto cos allos, un anaco de xenxibre, os chiles vermellos, as especias sobrantes e o tomate concentrado para cociñar uns minutos. Agora engadimos un pouco da auga da cocción da pasta, mel e nata, remexendo para pasar a un vaso batedor e triturar xunto cun pouco de perexil ata conseguir a salsa perfecta. Imos coa mestura final. Poñemos a salsa nun wok para integrar cos anacos de polo, xunto coa pasta cocida, remexendo un par de minutos para empratar cun chisco de queixo relado. E a papar! Mamaíña do ceo, ollo piollo co platazo doxe, Collimos unha receita, a de Alfredo, e puxémola ao rollo Stachebo, cun pouco de especias de todas partes. Un tica Alfredo, como? Collendo unha ceboliña, un rustrido, ese tomate, esa historia, e cardamomo, un pouco de todo, do que queiras, do que teñas na túa alacena. Eso sí, despois colle unha pasta, punto perfecto, ese polo rustrido ao grill, e mira o que temos, unha pasta para comer e non deixar de lamber. Esta vou non levar eu para disfrutar con calma. Polo Alfredo, tica, do Stachebo, auriño!